A festa da empanada de Noia protagonizou onte o San Bartolomeu. Locais hostaleiros e cociñeiros particulares participaron no concurso coas súas elaboracións. Unha das citas clásicas do San Bartolomeu de Noia é a súa festa da empanada. Onte domingo celebrouse unha nova edición no campo da feira na que concorreron diferentes propostas e na que se degustaron empanadas de berberecho, xoubas, zamburiñas, chocos, mexillóns ou luras. A cita organizada polo Club de Fútbol Noia foi novamente un éxito e sumou novos participantes como a Asociación Barbantea. Para nós é un privilexio e unha honra que nos tuveran en conta para poder poñer o puesto. De feito, é unha proposta novedosa porque hasta ahora non hubo propostas sin gluten e sin lactosa e este ano por primeira vez, grazas ao Club de Fútbol de Noia que nos facilitaron o poñernos o puesto e tamén, infinitas grazas ao Concello de Noia. Somos a Asociación de Autismo de Barbanza, de feito a única que existe no Barbanza exclusiva para a poboación autista e de feito, hoxe estamos co puesto das empanadas para os intolerantes e o mércores estamos co servicio de préstamo de cascos tamén o Día dos Fuegos. Tiñan unha gran variedade de empanadas e todas sen gluten e sen lactosa. Mexillón, de xoubas, de lacón con grelos, de atún, de carne e de mazán con cabillo de ángel. Feitas sin gluten e sin lactosa polas persoas de Barbantea. Hai empanadas que fixamos, os da directiva, tamén colaboradores, e están todas sin problema. Sabemos o que é a contaminación cruzada, sabemos todo o que é o problema, todo o que engloba as intolerancias. A festa da empanada tivo preto de 200 propostas, xa que foron moitos os que se animaron a preparar a súa para a ocasión, dende particulares ata profesionais. Todo panaderías da zona, para axudar o pueblo, produtos da zona e todo de Noia, prácticamente. Hai moita variedade, hai zamburiña de millo, de trigo, hai berberecho, o típico berberecho de Noia, mexillóns de carne, de raxo, de bacalao, de atún. Hai 11 variedades de empanada. E destacou a boa acollida que ten ano a ano o produto e a propia festa. O produto se vende, sí, perfectamente, sí. Hai moito turista, en esta época do ano hai moito turista e gustalle probar os produtos de aquí. A ración custaba 6 euros e na que tamén se podía mercar metade ou a empanada inteira. Todo o recadado vai para o Club de Fútbol Noia para que a entidade poida sufragar parte das actividades que realiza ao longo do ano. Ademais, a música e o espectáculo tamén estiveron presentes. As dúas, as 2:30 máis ben. Empeza sobre a 1, a 2:30, hoxe vai haber algo especial, vai haber conciertos pola tarde, e incluso pola tarde a xente se queda, si queda algo, sempre pola tarde se anima a festa e sempre pincha algo. Unha celebración xa consolidada dentro do San Bartolomeu. Para nós é un dos eventos máis importantes que teñen a festa de San Bartolomeu. Dende o ano pasado quixémoslle dar un pouquiño poñer máis en valor o que é a festa en sí e traelo aquí ao campo da feira. Este ano totalmente renovado e xunto co Club de Fútbol Noia organizamos unha programación extensa durante todo o día a ver se o tempo nos acompaña e tamén, por suposto, que a colaboración de Barbantea, pois que se ocupa daquelas persoas que teñen certas intolerancias aos alimentos. Así que esperamos vivir unha xornada de moitísima afluencia. Na festa houbo tamén concurso con 2 categorías. O xurado, formado por 4 persoas, tivo que elixir as mellores propostas dos profesionais, na que participaron 7, e cuxo gañador foi el Tamara. A súa proposta era de lingua de pucho. Logo estivo a de particulares, na que houbo 5 candidatas. Finalmente, o primeiro posto foi para a de Federico Bueno, de chopo con zamburiña.